Para completar as homenaxes deste ano da Festa da Coca, temos alfombristas. Sin elas, un dos elementos máis importantes, vistosos e recoñecidos das Festas de Coca de Redondela, pois simplemente non terían lugar. Polo tanto, o Concello de Redondela quere agradecer a labor que de xeito altruista veñen desenvolvendo como alfombristas nas Festas do Corpus destes anos a Carmen Martínez Cespón, a Leonor Vidal Fernández, a Teresa Figueroa Portela. E o alcalde vai facer entrega dunha placa de recoñecemento. Vamos a hacer una cosa.